O xerente da xerencia da xestión integrada de Santiago, Luís Verde Remeseiro, explicou que o hospital comarcal está preparado para atender o incremento da poboación que sufre a comarca durante o verán, xa que non só non se pechan as camas neste centro, senón que se amplía o persoal que atende as urxencias. O Hospital da Barbanza reforzará as urxencias durante o verán, así o explicou o serente da Serencia de xestión Integrada de Santiago Luís Verde Remeseiro durante a visita que realizou a exposición 1991-2016 Sanidade Pública, instalada na entrada principal do Hospital da Barbanza. A mostra está dentro do marco conmemorativo do 25 aniversario da transferencia de competencias sanitarias á Asunta de Galicia. Bueno, o Hospital da Barbanza non deduce en absoluto as súas prestacións durante o período estival. É lógico porque, bueno, é unha comarca que recibe moita moita población e, polo tanto, eh, de sempre eh, se mantivo toda a hospitalización activa. Non só se mantivo a hospitalización activa, sino que, como somos conscientes que esa población flotante pode xerar eh, unha maior demanda de tipo urxente, eh, non unha demanda programada, por lo tanto, bueno, pues teñen os seus especialistas e as súas asistencias no seu lugar de ausencia, pero si sí demanda ausente pues a atención ausente refórzase refórzase o personal de ausencias para dar resposta a esta atención ausente que suele ser bueno, pues a mellor unha demanda non excesivamente complexa, o que requiere hospitalización, pero si sí que aumenta o volumen por lo tanto, o mismo número de camas de todo ano, eh, reforza nas urxencias para, bueno, atender esa población flotante que, que ven para esta comarca Verde Remeseiro explicou, ademais, que o peche durante o verán do ambulatorio de Cabo de Cruz e o ambulatorio de Porto do Son durante as tardes non vai repercutir na asistencia que se ofrece aos veciños da zona, xa que son medidas que se veñen tomando durante unha década logo de analizar o número de consultas nos centros. Así e todo, faise de maneira coordinada para intentar dar asistencia dentro do mesmo Concello. Cando chega o período estival, pois pues claro, é necesario e imprescindible conxugar bueno, pois pues, o dereito e a necesidade tamén. Os profesionais teñen necesidade de coñer vacacións e descansar, por canto, bueno, para que podan levar a cabo bueno, unha boa prestación durante o conxunto do ano. entonces o que facemos é, eh? pois, pues, en aqueles centros ou consultorios que teñen unha menor demanda, menor volumen de población, bueno, pois, pues, facer axustes. Non? Sempre prestando asistencia no mismo Concello donde vive a población. ¿Eh? Estamos falando de que, bueno, pues, a mellor hai que desplazarse unhos kilómetros durante períodos variables, que oscilan, a mellor, entre os 15 días ou un mes e medio, como pode ser, por exemplo, no caso de Porto do Son, donde, bueno, unha consulta que se fai dúas tardes, cuando, en vez de facela pola tarde, facémosla pola mañán. ¿eh? Unha situación esta que se fai necesaria para cubrir as vacacións dos facultativos durante o verán e obrigada ante a escasez deste persoal, cuso nivel de desempregabilidade é moi baixo ou nulo, segundo explicou Luís Verde. No colectivo de facultativos non hai prácticamente desemprego. No? E a maioría dos profesionais están estabilizados, teñen bueno, pues, eh traballo fixo ou estable, non? bueno, da situación máis ou menos eh, eh, fixa en canto a ter plaza estatutaria, non? pero sí, é, é moita estabilidade. Entón, cando chego o período vacacional temos moitísimas dificultades pois, para contratar a xente nova, non? ou xente distinta da que presta. Entón, bueno, facilitamos os centros que se poñan de acordo entre eles para poder disfrutar das vacacións. Precisamente, a sanidade gañou moito no barbanza tra a transferencia de competencias sanitarias do Insalud á Asunta de Galicia en 1991. Froito da nova xestión dotouse o barbanza dun hospital. Os acontecementos máis destacados destes 25 anos recóllense nunha serie de panéis que se poden visitar na planta baixa do centro hospitalario en Oleiros. Bueno, esas transferencias propiciaron de algún xeito pois pues, que se construíse este hospital e outros hospitales eh, bueno, eh, que se fixeron de novo como consecuencia das, eh, desas transferencias, desa proximidade da xestión. Por lo tanto, bueno, é importante todo o que vemos nesta exposición, onde se mostra bueno, o que foi pasando na área sanitaria, no conxunto da área sanitaria nestes 25 anos, pero eu se estuvera que bueno, poñero o acento en algo, diría pois pues, que o, máis, o hito máis importante probablemente foi pois, a creación precisamente do Hospital de, de Barbanza. Segundo explicou o xerente da xerencia da xestión integrada de Santiago, o objetivo que se quería conseguir co modelo da xestión integrada era igualar aos barbanzas no acceso á sanidade co resto da poboación da área sanitaria. Un objetivo que, segundo explicou, se logrou con éxito objetivo está se acadando, ahora mismo un paciente polo feito de residir en Ribeira ou en o una pobra, eh, no, non eh, tarda máis né, en, en ser atendido, né, non ten distintos, diferentes opcións né, de, de tratamento nin distintas opcións que alguien que vive pois, en Santiago de Compostela. Isto creo que é extraordinariamente importante. Isto reflíctese, bueno, pues, cada máis ou menos seis meses presentamos os nosos datos de actividade. Esto a e bueno, pois cando presentamos pois no tempo de demora para acceder a a unha consulta ou para ter unha intervención cirúrxica, pero tamén para ter acceso pois con máis facilidade ás dotacións que se van dando tamén pois no Hospital Clínico Universitario de Santiago. Se desexan coñecer os feitos máis importantes acontecidos na sanidade galega neste cuarto de século, non dubiden en visitar a exposición no Hospital do Barbanza.